reloxo de José Guerra quedou parado a 7:15 da tarde do 23 de agosto de 2010. José era un emigrante retornado con fama de xeneroso. Había uns meses prestáralle 3.000 euros a José Manuel, un constructor arruinado que, ao parecer, non tiña idea de devolverlle os cartos. Segundo a tese da Fiscalía, o 22 de agosto, o constructor planeou acabar coa vida do prestamista. E pediulle axuda a un coñecido seu, José Alejandro, que acostumaba a traballar para él. O día seguinte chaman por teléfono a José coa excusa de comprarlle uns coellos dos que criaba. Fano dende o móvil, pero ocultando o seu número. Son as 9 da mañá cando chegan á súa casa. José amósalle o galpón onde ten os animais, sen sospeitar que os seus convidados só queren estudar o escenario da súa próxima morte. Esa tarde, a carón das 7, os agora acusados volven á casa do ancián. Fano, despois de chamalo, de novo co número oculto para comprobar que está só. José convídaos a un viño e no medio da charla vailles dar de comer os coellos. Ese é, supostamente, o momento que José Manuel e José Alejandro aproveitan para acabar coa súa vida. Cun sacho como este, aséstanlle un primeiro golpe na cabeza que o deixe inconsciente. Segundo a tese do fiscal, o ancián estivo agonizando entre 20 minutos e media hora. Un tempo que os acusados aproveitaron para desvalixarlle a casa e roubarlle 500 euros. Despois borran as pegadas do crime e volven onda José para rematalo e cubrilo cadáver con palla. Recibiu polo menos 11 golpes que lle romperon o cráneo. Na súa man, aínda quedaba presada de erva que lles levaba aos coellos. Segundo o testemunho dos forenses, é a prova máis evidente de que o ancián non tivo ocasión de se defender. Agora, coñecido o veredicto do xurado, será a xuiza quen determine a pena pros asasinos que detiveron o tempo no reloxo de José.